Pois cóntenos como se ven as cousas cerca dos 100 anos. Ben, ben. Se eu de nena iba en mula e vin como se chegaba á lúa e hoxe hasta teño unha tabletiña. Sempre tiñamos a sensación de que o mellor estaba por chegar. Hoxe sinto que non sempre é así. Fálase dun futuro de xente solitaria, comida lixo, sempre é todo felispín. Se non se sabe a donde se vai, pa que ir tan a presa? Pois vaia futuro, non? Pero podemos facer un futuro diferente. Pero se cada vez máis xente quere vivir como nós. Hoxe é moderno ter hortos urbáns e nós tuvémolos de toda a vida. Ou ter mulleres que manden como mandábamos nós, de sempre. E ter unha dieta equilibrada, como o caldo, que é unha dieta equilibrada. Fagamos un futuro, á galega. Chegamos tarde. Imposible. O que penses? Non sabe os resistentes e teimudos que somos. Dille a un galego que non pode e levarás unha sorpresa. Paco, ti non tiñas un fillo enxeñeiro? Susana, esa filla física. Toño, imos necesitar chapa, moita chapa, pero moita, moita. A ver vos, os da robótica. Cando traballamos xuntos, chegamos a onde queremos. Pronto veredes a misión espacial galega. Non vos riades, que é unha cuestión de tempo. O futuro á galega vai ter moitas cousas boas. Imaxinádesvos con eses traxes, tomando un marisquiño, e como imos saltar as lomeiradas. Ides a flipar. E os domingos todos a comer á aldea, estés donde estés. Perdoade, é que parei para mercar unha larpeira. E haberá enchentes galácticas con pementos de Plutón, que unhos picarán e outros non. E cando alguén diga a que está caendo, seguiremos dicindo se chove que chova, sendo positivos. En Saturno que tal? Bueno. E a familia? Bueno. Seguiremos sin equivocarnos nunca. Vas caer. Seguiremos sendo morriñentos sin fronteiras, sendo preguntóns. E logo ti, de quen ves sendo? Riquiños, e sabendo que a vida é dura e difícil, pero faise corta de carallo. Así que disfrutemos a nosa forma de vida e tamén no futuro vivamos, vivamos, vivamos como.